Que tal, como están? Benvidos ao tempo de deportes. Imos falar dunha fin de semana que nos deixa a derrota do Santiago Futsal na pista do Marfil Santa Coloma. Caen os de Santi Valladares á sétima posición da táboa. Tamén nos deixa a derrota o sábado pola tarde no multiusos do SAR do Obradoiro fronte ao Guipúzcoa Basket. O equipo vasco adiántase na clasificación aos de Moncho Fernández. E pola súa parte, a SD Compostela conseguiu un resultado positivo, empate a un gol contra o Oviedo en San Lázaro. Veremos agora se os nosos convidados o consideran totalmente positivo. Teño na mesa a Antonio Bermúdez, xornalista da Cadena SER. Antonio, benvido, que tal? Moi buenas. Moi boas. Tamén nos acompaña Julio Prol, director deportivo da SD Compostela. Julio, benvido, moi boas. Hola, buenas noches, Silvia. E como sempre temos tamén a José Luis Iglesias, xornalista del Correo Gallego. José Luis, benvido. Moi ben, boas noites. Pois como dicía, é un resultado positivo porque non perdeu. O Compostela conseguiu ese empate fronte ao Oviedo, pero quizáis se queda unha vez máis esa sensación de que podría ter sido unha vitoria porque o Oviedo, a pesar de ter máis aspiracións que o Compostela, estar mellor na táboa, non fixo un papel demasiado destacado, os de Freddy puideron gañar, así que non sei se o considerades válido este empate en San Lázaro. Bueno, empezou, se queredes. A ver, como estamos nunha televisión, se hai vídeo do partido, que foi televisado tamén, cando estamos en Oviedo, pois poñedes os dous e vedes o mesmo partido. Ali acabamos un 1, mereceu ganar o Compostela, aquí 1, mereceu ganar o Compostela, vale? Logo, na roda de prensa, pois nos transmite o adestrador visitante que o seu portero xogou lesionado. Pois en Oviedo tamén xogou lesionado, máis visiblemente, porque chegou un momento que non podía sacar co pé. Os saques de portería, estaba fastidiado, creo que era da perna dereita, e hasta non podía sacar ca man, se quería sacar en largo, porque tens que facer o apoio para lanzar na perna. Os saques de portería tiña que chamar a un defensa para que lle sacara. A ver, isto que se volve a repetir contra o Compostela, non sei se habría máis partidos que non sabemos, a mí me parece unha cousa increíble, un equipo que ten cartos, dicen que ten cartos, e que quere ascender. O sea, usted logo, o suplente pouco ten. Ali e aquí, pero ali é que era máis evidente, que andaba coxo. Bueno, pois, para que se pareceran as dúas cousas, igualiño. Podes cambiar de que se dominamos máis aquí, que se tiramos máis ou menos, que aquí tampouco é que tiramos moitas veces a gol, pero bueno, 1-1 é o mesmo partido. Superior Compostela en posesión, en ocasións, pero ao final empate. A ver, polo que dice Antonio, tiñamos que haber ganado, con porteiro lesionado e tal. Sí. No, a ver, é unha circunstancia que el comenta que ali en Oviedo é que eu me fijei de que era visible. E non cambiaron, non sei por qué, porque ali é que cojeaba, que non podía, intentou unha vez golpear a pelota en un saque de portería e como veía que lle doía, pois desde aquela hasta o final vente para aquí, sacamos o balón que non pode. En todo caso, o porteiro suplente estará un pouco frustrado, porque se xoga un lesionado non sei. É o equipo xogar con ese riesgo, porque tens que acabar a Liga e teóricamente xogar o ascenso, pero bueno. En eso eu creo que están todos xa totalmente frustrados e me dá a sensación de que non van a entrar hasta ni no play-off. A verdade é que a roda de prensa, facía moitos anos que eu non vivía unha roda de prensa como a que vivín o sábado despois do partido. Aquelo, bueno, aguantar 15 minutos con un entrenador visitante e falando única e exclusivamente non sei, das sensacións, de que, bueno, foi o que para periódico, en principio, a mí non me valeu de nada porque o espectador e o lector daqui de Santiago pois non lle interesaba para nada os problemas que poidan ter o Oviedo. Con relación ao partido, eu digo que, a ver, posiblemente non fose o dominio aquel tan claro e as ocasións de gol pois o mellor non fosen tan fluídas como foron o día do Racing de Ferrol, pero para min é un partido moi parexo, onde se diferencia pois no acerto ou non no acerto, a efectividade. O día do Racing de Ferrol chegamos 5 veces e marcamos 4 goles. O outro día chegamos outras tantas ou máis posiblemente que contra o Racing de Ferrol, e tan claras, porque a de Diego Rey no primer tempo, el mesmo eu creo que debeu soñar toda a noite. Tuvo outra non tan clara, pero tamén fácil para rematar na segunda parte. A de Joselu, cando se interna, que si en vez de ser tan, entre comillas, chupón,
ya cede a Jordan, hubiera sido tamén o gol da vitória. É dicir que as ocasións para mí foron máis claras casi que o día do Racing e non entraron. Entón aí estuvo un pouco a diferencia, pero posiblemente o Compostela agora entrou nesa dinámica onde, bueno, pues é un equipo serio, que, home, comete errores, porque o gol que encaixamos tamén foi un claro error, pero é outro equipo, non é o que estemos vendo na primeira volta e no principio da segunda. Entonces, bueno, pues agora, pues como ten un poquinho máis de compromiso o grupo en sí e bueno, e traballan todos en equipo, bueno, pues eso se nota. E en ese sentido eu creo que o Compostela tiña que haber gañado este partido. Para mí foi superior. Si queres sacamos a primeira media hora en donde o Oviedo que hasta que conseguiu o gol. Sí, dou a cara, presionou arriba de todo, pero a verdade é que non tuvo tampouco así tantas ocasións claras, sí, un dominio, se queredes ter, aparte que, bueno, para mí foi un partido, como lle chamo, desos partidos locos, que non teñen dono, de repente está o balón na área de Adrián, aos 10 segundos está na do contrario, de Paul, o sea, decir que foi un partido desos locos, e, bueno, pues, ao final o Compostela eu creo que tiña que haber gañado. Julio, esa sensación tamén de que se escapou esa victoria que estaba aí cerca. Sí, la verdad que sí, es decir, si un equipo tenía que haber ganado era sido el Compostela, ¿no? Es decir, creo que hemos sido serios, hemos generado las ocasiones, hemos dominado el encuentro, es decir, y hemos tenido muchas ocasiones. Lo que pasa es que, bueno, este es un deporte que es verdad que donde prima es la efectividad y el sábado no lo tuvimos, es decir, lo apuntaba José Luis, ¿no? Que la efectividad del Racing de Ferrol fue casi al 100%, ¿no? Y el sábado, pues, careció de esa efectividad, ¿no? Entonces, bueno, si, por ejemplo, Diego Rey en la jugada del primer tiempo hubiese metido un gol y hubiese puesto 1-0, pues a lo mejor hubiese cambiado el partido, ¿no? Porque el Oviedo es cierto que tiene necesidades, porque es un equipo hecho para estar arriba, para conseguir el ascenso. Y entonces, bueno, cuando el resultado se le pone en contra, pues hubiesen arriesgado más. El que nos haya metido el 1-0, pues ellos venían claramente a defender ese resultado, se pusieron allí atrás y a nosotros nos costó trabajo, ¿no? Y aún así se han generado ocasiones claras para poder un poco desequilibrar ese resultado. No hemos sido capaces y, bueno, al final tenemos que dar por bueno ese punto, porque al final el resultado nos lo ha dado, no el 1-1, pero por merecimientos el Compostela tiene que haber ganado ese partido. Moito se falou tamén, ou fala a xente un pouco dese erro, neste caso de Gonzalo, pero bueno, tampouco se pode reprochar o rapaz, non todo o mundo comete erros, ou vístelo moi clave esa xogada? É unha pérdida de balón grave, pero bueno, todavía había moitos metros hasta a portería, non o perdeu na área pequena, ou dentro da área, non, perdeu fora da área, debía, bueno, ter solución, pero bueno, non a tuvo, e despois, bueno, pues, que teño de acerto non o teña o noso xogador. Abundando un pouco o que falaba desde que foi un pouco así, un partido un pouco extraño nestas historias, fíjeme nunha cousa, cando eles marcan, era o segundo tiro que facían entre os tres paus, pero non habíamos lanzado 4 saques de esquina e non habíamos tirado ni unha sola vez entre os tres paus, era curioso. E logo, eles non sacan ni un solo saque de esquina en toda a primeira parte, e creo que ha sacado en 3 ou 4, creo que foi na segunda, o primer saque de esquina que fai o Oviedo é no minuto 75. E nos tiramos a gol, a primeira vez entre os tres palos, no minuto 14 da segunda parte. E despois temos as ocasións suficientes, non solamente por o gol de Joselu, que ahora, se me permitides, vou dicir unha cousa de Joselu. Ten cuidado, que depois sabes que che di algo. Bueno, pois a ver, para que mo diga, pero eu teño que felicitalo, porque como os pequenos non salimos nos grandes medios. A ver, mirade hoxe as clasificacións dos goleadores, vale? No Pichicha hai un señor que se chama Cristiano Ronaldo que ten 28 goles en Liga. No Zarra, que dicen que é para xogadores nacionales, o que a un cabeza non é un nacional puro, é un hispano brasileiro que se chama Diego Costa. Bueno, pois este señor ten 25 goles. E cantos ten Joselu? 25. E para redundar máis en que non se valora os 25 goles, pois bueno, ahora mismo Joselu falta un gol para meter os mismos que meteu en terceira, en Liga. Meteu 26, logo meteu 6 na fase de ascenso, pero vamos deixar a fase de ascenso porque este ano non vamos xogar, por desgracia. Moi ben, encima o gol do Oviedo, ese foi o 50, digo do Oviedo, do Caudal, non, do Sporting último que estuvimos, en Gijón. En Gijón meteu o gol 50 en Liga, Joselu, vale. Por exemplo, este ano,
dos partidos que levamos xogados, pois meteu gol en 17 partidos, dos 31 que levamos, non? Vamos en 31, con isto da jornada de descanso se perdeu. Entonces, algún tamén dicen, que ti faz comparacións, claro, 25 goles de Diego Costa, é que está en primeira, iso é moi difícil meter 25 goles en primeira. Pero con quen xoga ao rededor? Con xogadores de primeira, non de terceira, de segunda B, máis de terceira, do ano pasado. Entonces hai que valoralo eso, e por eso, se hoxe nos está vendo, como dicía outro día, que nos seguía, pois que lle quede claro que se o seguimos sabemos o que fai, e cando fai. Tamén o desprestigian algúns, porque claro, desos 25 goles, pois leva creo que son 9 de penalti. Pero eu quero ter un xogador que me garantice que cando hai un penalti mo marque. Temos na casa un equipo que de fútbol sala, o Santiago Funsal, que lle gustaría ter un xogador que todos os dobles penaltis que lle marquen na Liga, e os penaltis que tamén lle conceden, que salga, que además aquí podes facer máis fácil, podes ter ao goleador no banquillo, faz o relevo, que aquí non hai que non corren os cambios, e que che garantice que che vai meter todos os penaltis. Digo tamén porque se desprestigia os goles de Joselu por eso, porque mete penaltis, hai que metelos, porque enfrente hai tres paliños e un portero, sabes? Enfrente non é tampouco tan fácil. Esta defensa e análise de Joselu que fai Antonio, que ademais... No, defensa non, digo realidade. Sabemos que Joselu venos analiza tamén o que dicimos del. Algo que apuntar tamén, José Luis, sobre Joselu, tamén sobre eso que decíamos, ese erro puntual de Gonzalo, que tamén se comenta moito, pero que, son erros que suceden, non? O erro de Gonzalo, estou de acordo con Antonio que, hai unha línea ainda por detrás que podría haber solventado a situación, por H ou por B non foi así. Está claro que Susaeta quedou solo, é dicir que Adrián eso non ten nada que facer, e son erros que a veces se pagan, outras veces tes a sorte de non pagalo. Por exemplo, a xogada, ese mismo, moi parecido, tamén foi a xogada de Joselo cando se plantou ali na área e, se entretuvo un pelín e lle deu tempo o lateral, o central, o 4, pois se fose a suelo e que non podese rematar. Pero, son erros que, como dicimos, se pagan e en outras ocasións non se pagan. E logo, con Joselo está claro que nadie vai a discutir a calidade e ese don nato que ten este home para marcar goles, é dicir, eu conocín varios xogadores en ese, pasa que a diferencia de Joselo con outros dianteiros é a excelente como golpea o balón, é dicir que as trayectorias de Joselo eu non vexo, poden ir esquinados por un lado ou para outro, pero non vexo o típico balón que sale a grada, ni moito menos, é dicir, e iso para mí é un don especial que ten. E está claro que, en segunda B hai que marcar 25 goles, e iso ten un valor... Ainda falta 4 partidos. Ainda falta, que eu creo que vai superar este ano vai a marcar máis goles que o ano pasado en terceira división, ainda sin xogar promoción, ainda sin xogar promoción. Falando dos erros, dicimos, que por culpa de Gonzalo que perdeu o balón, nos meteron un gol, e outro día non ganamos no Mareo, porque Santi Taboada, pois con todo para él, pegou no pau. Claro, é que hai o fútbol, non sai nada perfecto, ¿no? Yo creo que errores individuales son difíciles de comprobar, porque yo creo que los errores son de equipo, ¿no? Es decir, cuando falla uno, falla el equipo, ¿no? Es una cosa, entonces a veces unos, otros, y a veces aciertan unos y otros, es decir, que yo creo que es el equipo el que tiene que asumir que efectivamente no es un error de un jugador solo, ¿no? Y en cuanto a Joselu, nosotros sabemos la calidad que tiene, ¿no? Pero yo también entiendo que la calidad de Joselu también está apoyada por la calidad del equipo, es decir, es un equipo que juega al fútbol, es un equipo que quiere tratar bien el balón, es un equipo que da pases, porque si nosotros tuviésemos a lo mejor un juego directo, pues a lo mejor Joselu no conseguiría los goles que tiene, porque Joselu no es de las características de ser un delantero que está allí para rematar de cabeza, no es un jugador que necesita su espacio. La cabeza la tiene para peinar. Sí, no, pero me refiero yo a que es un jugador que, debido a las circunstancias de los jugadores que le rodean, pues también hacen efectivo pues lo que él, ¿no? Es decir, que yo creo que es el equipo en sí el que está bien armado y José Luis le da pues esa condición final, ¿no? Que es el gol. Pero tiene que estar rodeado de jugadores para que le provoquen ese estilo de juego, esos pases y que le creen pues, esos últimos momentos en el que él define claramente, ¿no? Entonces yo creo que sí que es un jugador que define, pero porque le rodean también buenos jugadores.
Non sei se hai algunha prima ou algún premio para Joselu. Xa que están dicindo por aquí que vai superar os goles, Hombre, tedes a ver, algún incentivo para él? Ou... Yo creo que el mejor incentivo es la revalorización que tiene, ¿no? Como jugador. Yo creo que en el Compostela ha tenido grandes tardes gracias a él, y yo creo que él también ha tenido pues un gran despegue en el Compostela, ¿no? Es decir, que yo creo que siempre se van uniendo una cosa con la otra, ¿no? Entonces, bueno, siempre hemos sido de los que ojalá, no solamente Joselu, que la gran parte de los jugadores puedan tener una proyección y que puedan llegar a alcanzar niveles altos, ¿no? Porque eso significa que se ha trabajado bien, que se han hecho las cosas pues lo mejor posible, y que ellos pues se han servido también de esa estructura y de ese estilo de juego que se ha practicado, ¿no? Y yo creo que eso es muy importante para el club, que los jugadores que estén pues en el como decía otro, no candelabro, ¿no? Sí, no candelabro. No candelen. Que estén ahí preparados pues precisamente para dar un buen salto, ¿no? Eso es un poco lo que queremos todos, y bueno, y ojalá pues eso, que llegue a jugar en Primera División. Voltando un pouco así ao partido, moitos tamén somos os xornalistas que o vendíamos como un partido con ambiente de primeira, dándolle un pouco... Logo vistes ese ambiente, xa decimos que o Oviedo pois, ve un pouco afundido, tamén xa nos comentaba José Luis que a rolda de prensa do seu adestrador foi tamén un pouco estrana, as peñas estaban enfadadas co rendemento do equipo, tampouco viaxaron como se esperaba. Como foi ese ambiente ao final? Non viaxaron, según dicían algúns, que non era que viaxaran, estaban esperando por eles cando chegaran, porque que iban a botar en cara que estaron aquí 5 días a Corpo de Rei para xogar 2 partidos, e son un equipo que ten cartos. A mellor non ten para eso, para ter un bo portero suplente, pero bueno, bota 5 días aquí, vai para casa despois de xogar contra un equipo que se está xogando o descenso directo, que ademais, para de deshonra dos xogadores do Oviedo, é que o Coruxo ganoulle ali e ganoulle aquí. Vale? Se quedan en Cangas, tranquilos, relajados, fora do ambiente, da presión, veñen aquí, levan un puntiño, e gracias, pois bueno, pois por eso. O resultado foi malo. Algún viñalle mal o sábado, outro quería o domingo, outro tiña tele. Entonces, os que viñeron do Oviedo, os que foron ao campo vironos ben porque se abreu un fondo simplemente para eles, eran os que habían. Claro que o Compostela quería que viñan 2000, como en outros partidos que van por aí os do Oviedo, pero bueno, en ese apartado do Compostela, este ano en todos os... Bueno, outro día ainda, que tes tele contra a Racing de Ferrol ou contra o Celta, porque a Televisión de Galicia fai todos os derbis regionales, pero, bueno, pois, a mellor entrada foi outro día frente ao Racing de Santander, digo, de Ferrol, e a segunda, pois, é esta. Pero tamén hai que contar, bueno, pois que o Compostela fixo o esforzo ese da promoción de 1 euro, 2 euros, pero a veces ainda faz eso, veña usted a buscar unha entrada para, se eres socio, para un acompañante, para levar un amigo, a súa parella, ou que sea, e non ten repercusión, a menos si tuvo neste partido. Como viches o ambiente, José Luis? A ver, tanto do Racing como do Oviedo foron posiblemente a nivel de grada, pois sí, te recordaba un pouco esos partidos bons da época que era de primeira, segunda división, sobre todo primeira división, non? Pero polo alboroto, pola que fan as peñas, non, de un lado e do outro, é dicir, ese pique que hai sano entre peñas e que fan que o campo pois que parezca outra historia. Despois, polo futbolístico, hombre, eu cada vez que se dice, bueno, un duelo de primeira división, cando estás en terceira ou cando estás en segunda B, a mí me parece un pouco... Duelo de historia de primeira, pero... Con todos os respetos, me parece un pouco ridículo, non? Porque cada un está na categoría que está e está cos xogadores que está. É dicir, que querer vivir da historia, moitas veces o decimos, a historia está aí para repasala, para, bueno, pues recordala, pero non para vivir da historia. Entonces, bueno, pues un pouco é eso. E o Oviedo, bueno, pues en ese senso, hombre, non sei, posiblemente... O que hayan estado aquí 5 días, a nivel de gastos, Julio supoño que non lo podrá confirmar máis, é dicir, son 2 fins de semana, sería o gasto de 2 fins de semana, tampouco, para o Oviedo, eso... non é nada, é dicir... Que fai será peor ir e volver. Claro, é que eu creo que sí, que date conta que xogas o mércores, te marchas para lá, estás alá o xoves, o venres, tes que volver outra vez para aquí, porque o entrenador quere estar un día como todo o mundo, non? Quere estar un día antes donde xogas, entonces eu creo que saleu máis cómodo así, e creo que incluso, pois, ao mellor, económicamente,
pues tampouco foi nada do outro mundo porque hai que, bueno, contabilizar gastos de ida e de volta e, bueno, pues... Pero tens que ter un equipo profesional, xente que poda estar aquí claro. 5 días, que non teña que ir traballar. A ver, Antonio, vamos a ver, a diferencia está, mira, ti o Racing de Santander, que nos subimos aquí e nos pareceu peor equipo co Oviedo posiblemente, pero a larga o traballo está aí. E no Oviedo posiblemente teña, claro, empezas a analizar nomes, oye, pues o dianteiro centro que se lesionou, o pequechiño aquel, pues estaba no Mirandés o ano pasado, o sea, en segunda división, e dicir, Eneco é un xogador que creo que hasta xogou na Real, me parece, o sea, dicir, Susaeta xogou na Real Sociedad, é dicir, que por nomes empezas a mirar e son xogadores que sí, que estuveron en categorías de arriba, pero hai que demostralo, hai que demostralo. Se o tesorero do Compostela bota contas, o mellor eso que me dices dos gastos, cuadran, pero primeiro eso, hai que ter xogadores que se podan permitir na súa empresa ou nos seus estudios estar fora 5 días. Aparte deso, tamén eu quería ver se non hai equipos de ahora mismo de Galicia, que se lle pos un partido ás 5 a 6 da tarde, vai e volve no día. Porque hoxe tal como está a carretera desde que se ve o tramo de, por exemplo, de Moñendo, e xa non digo antes, pero ahora máis, podes salir de aquí, ir a comer ali, descansar no hotel, unha horiña ou 2 horas despois de comer tranquilamente, unha hora antes de comer, e despois 2, irte para o campo, xogar o partido e volver pola noite, vale? Bueno. Antonio, mira, eu teño ido, e Julio seguramente que tamén, na época de futbolista, eu teño ido a xogar algún partido con 6-7 horas de tal, chegar ali con 2 de antelación e xogar o partido. É dicir, che podo contar que onte oí, por exemplo, na redacción, na nosa redacción, oí que esta semana o Santiago Futsal foi xogar a Barcelona, o sea, contra o Santa Coloma de Marfil. Foron en avión. Bueno, pues o problema xa non foi o ir en avión, sino foi o que levantarse ás 4 da mañán porque tiñas que coller avións de uns horarios intempestivos. Dices ti, pero que será mellor, ir en autobús e botar 14 horas viaxando en autobús? Bueno, pues ahora ao final preferían, parece ser, que os xogadores preferían ir en autobús. Pero sabes isto, mira, sabes unha cousa, mira. A ver, que temos que deixar a Julio tamén. A ver, tamén o mismo que falaba de o caso José, non? Porque non se resalta esos 25 goles. Cando temos aquí un exemplo no noso grupo. Racing de Santander, creo que foi que a xogar a Copa do Rei con o Almería, non? Non foi dos eliminados? Sí. Entonces sale en marca, e que o Racing de Santander vai facer 1000 non sei canto kilómetros e tal. E digo, pero isto que pero que lle doi máis o corpo aos do Racing de Santander cos do Santiago Futsal? Perdón, cando vamos a xogar co Pozo Murcia, cando íamos a Cartagena, cando ás 11 da noite se meten no coche, chegan, programan o viaxe, ca parada dos chofres e tal, para chegar, desayunar, entrenar, descansar un pouco e comer, dormir a siesta, ver o vídeo e outro día descansar pola mañá. E acaba o partido e volta para aquí. Cos autobuses que teñen hoxe os equipos para viaxar. Son as carreteras que hai agora. Son autobuses xa, oye, pois con moitos menos asientos, é dicir que hai duplicidade de espacios, é dicir que non me veñan, é dicir, pasa que estamos nunha sociedade onde isto, eu creo que algún hasta vamos a ter que leválo non sei, en Parihuela e que non sei, no, hombre, por favor, eu creo que Julio, tes moitos puntos, a ver, o punto do viaxe que fixo o Oviedo, o punto de que ao final non viñeron tantas peñas, pois para o Compostela unha mágoa que coincidir aí ese cabreo, non? A ver, lo del viaje del Oviedo puede ser entendible por lo que hablábamos, ¿no? Es decir, ir, venir por un día y tal, a lo mejor les ocasionaba algún trastorno a nivel físico, ¿no? Yo creo que, por ejemplo, el problema de los desplazamientos, es cierto, es primeramente un problema económico, para mí. Es decir, si tú económicamente no lo puedes hacer, pues tendrás que coger, viajar en el mismo día, bueno, hacerlo, y se puede jugar, y se puede ganar, y se puede hacer eso exactamente igual, ¿vale? Si económicamente puedes hacerlo, es mucho más recomendable, porque, bueno, es decir, están los doctores, los médicos, los fisioterapeutas, los que te condicionan y te dicen, hombre, es mucho mejor viajar el día anterior, descansar bien, pero entonces yo creo que es una cuestión que está relacionada un poco con ese aspecto económico, ¿no? No cabe la menor duda de que antes José Luis lo hacía, antiguamente se viajaba en otras condiciones, se jugaba al fútbol, se ganaban partidos, se perdían y no buscaba la excusa en el viaje, ¿no? Que al fin y al cabo pues es lo que tienes que hacer, es decir, pero yo creo que el viaje, por ejemplo, del Oviedo, pues lo ha hecho así. El Oviedo es un problema, el problema que tiene es que vive muy presionado, porque están hechos para ascender. Entonces, los resultados negativos, los resultados que no son los de ganar, pues a ellos le cae como una losa, ¿no? Jugar en Oviedo
yo cuando hemos jugado allí, es que yo es, vamos, un hervidero, ¿no? Porque en el momento que fallas un pase, en el momento que fallas un gol, bueno, se te cae el estadio encima, ¿no? Porque la gente anima, pero para ganar, solamente para ganar, entonces presiona mucho, ¿no? Porque claro, cada año hacen un proyecto para ascender y eso, pues quieras o no quieras, eso es un condicionante. Entonces es un problema. Nosotros aquí, con respecto a los aficionados, yo creo que, ya no solamente de Oviedo, yo creo que el club, el Compostela, necesita afición. Es decir, si nosotros queremos llegar a cotas superiores, si no hay afición, no hay posibilidad, porque los aficionados son digamos, el activo de un club. Es decir, si tuviéramos que estar, imagínate, jugando en primera división con el estadio vacío, pues era mejor no jugar, ¿no? Yo creo que se hace pues que los aficionados vayan, disfruten del equipo, participen de él, se diviertan con él, lo critiquen, es decir, todo eso forma parte de un club, ¿no? Y es fundamental que esto siga creciendo. Entonces, el club lo que está intentando es que esa masa social vaya aumentando. Las maneras de hacerlo, pues yo creo que, bueno, como decíamos, se ha puesto, ¿no? La directiva ha puesto entradas fáciles para que los socios puedan venir con gente acompañados pues, por 1 euro y 2 euros, perdón. Y todo esto es un poco mover eso, ¿no? Yo creo que tenemos que conseguir aficionados que tengan ese sentimiento de club, ¿no? Es decir, que viven con el club, que les gusta el club, que participan de él, que llegan al campo, que lo van a animar, incluso con la climatología que tenemos aquí, que es cierto que no nos acompaña, pero vivimos en Santiago y no podemos tenerla como una excusa, como decir, es que si hace tiempo no voy, porque entonces no puedes ser aficionado del Compostela. Ser aficionado del Compostela es, mira, yo voy los domingos, yo voy a animarlos, me implico en ellos, participo pues, de críticas, porque yo siempre digo que las críticas son buenísimas, las positivas y las que construyen, ¿no? Porque las que no dicen nada pues no nos ayudan para crecer, pero todas son necesarias y es eso lo que hace que un club pues vaya subiendo y que pueda alcanzar cotas mayores. Por eso es tan necesario los aficionados en el campo. Pois chegado a este punto hai que falar dese proxecto que nos dicían que despois do partido do Oviedo se vai a anunciar este proxecto que vai un pouco encamiñado a iso, a meter máis xente no campo, unha campaña para os socios que se supón pois, que xogará un pouco cos prezos para verse económicamente para a xente máis viable ir ao fútbol. E por iso vos quería preguntar tamén se pensades que o problema de que non vaya tanta xente a San Lázaro é a economía da xente que non ten cartos pois para invertir nen carnés, en ir ao Compostela, ou se simplemente é unha falta de interese no fútbol e no Compostela en particular. Nestes momentos as dúas cousas. Hai xente que non ten cartos, por desgracia, falta de interés, ou ese sentimento que fala Julio, que ten a razón, non? Porque Julio, que vai a todos os desplazamentos, eu que fun a casi todos, pois nos, el máis o presidente e os directivos debelle caer o dente cando vas ao Oviedo, despois de non sei cantos proxectos fallidos, eu poño a emisora local de Oviedo, autonómica de ali, escoitando o partido, porque non podo escoitar as de aquí, e escoito que ali hai 14.000 personas. Chegamos a Santander, era certo que se habían largado os que estuveron arruinando o club, habían feito, creo que en 15 días de que se habían largado 3.000 socios, pero bueno, en unha emisora local que estaba radiando, escoitei que había 17.000 personas. No palco, onde estuveron estes señores, o presidente do Compostela chegouse a falar de que había 22. Claro, estamos en segunda B igual que eles. Como, non somos Santander, non somos Oviedo, a mellor a nivel de censo de población, pero bueno, eu xa non quero 14, quero 7, por exemplo. E non quero os 22, quero 11, que casi chego ao campo. Pero bueno, eso é o que hai. Bueno, da campaña, eu que fui invitado outro día, cando se dou visto bueno o viernes, pois eu me teño que privar de falar, porque senón eu sacaría as tripas a unha roda de prensa de presentación que se non se cambia a fecha, creo que vai ser o próximo jueves. E de entrada, teño que felicitar primeiro a Antonio, que acaba de chegar Saborido, aquí ao Compos, que acabades de conocer, bueno, conocedes un pouco solamente a faceta de que o vedes agora como jefe de prensa. Pero, bueno, ten outra labor que é a promoción do club, recaudar fondos, buscar patrocinios, buscar ideas para que isto resurxe. Entón, teño que felicitalo de entrada, non porque sea un compañeiro novo ali no Compostela, sino porque a primeira idea, o primer proxecto que presenta,
fora de que ser jefe de prensa, a directiva ya respalda. E teño que felicitar a directiva por respaldarlla, porque aí Antonio se pode xogar seu posto se sale mal, pero quen xoga os cartos é a directiva. Un se xoga o seu prestigio porque ideu a campaña. A campaña, se vos podo anticipar, que é agresiva, novedosa, e posiblemente, tal como se dixo, que é o único que vou a dicir do que escoitei nesa junta directiva onde eu estaba doyente, me deixaron opinar, pois me invitaron ali, pero que pode ser a primeira vez que se fai no fútbol español por un club. Porque de presente, o sea, de futuro a corto, que sería a próxima temporada, a medio e a largo plazo. Con eso xa me calo, porque senón lle podo distripar a roda de prensa que debe dar ese Antonio Saborido e a presenza do Compostela o próximo. Pois deixo ya a José Luis, que además non sei se querías contestar algo en concreto do que estaba dicindo antes Julio, ou era sobre este tema de meter xente no campo, desta campaña que se vai a lanzar para tirar un pouco do socio. Vamos a ver, eu son dos que digo, e levo moito tempo dicindo, decir que o fútbol en España non sei quen lle vai a poñer o cascabel ao gato, pero como non se cambie a dinámica e como non se tenda a ir a... Eu xa só poño exemplo Alemania. En Alemania, na Bundesliga, se poden ver partidos, pero por 5, 10, 15, 20 euros. Aquí cada vez que queremos e falamos de Champions, estamos falando de 250 euros, estamos falando de unha pasada, é dicir, estamos dicindo que non hai, a economía está polos suelos. O outro día me dixeron que baixando os precios por queixas, o partido do Barcelona de Champions contra o Atlético de Madrid é máis barata 92 euros. A ver, en un país en a situación que estamos, bueno, 90 euriños por ver hora e media, que a máis o podes ver pola televisión na túa casa. Claro, é que o problema é que o fútbol está, sobre todo, dese nivel, está todos os días na televisión e por un café ti te vas a calquer bar e te ves o partido perfectamente, o sea, decir que, bueno, o que nos ataña, non sei o proxecto que trae Saborido, o único que digo é que San Lázaro está vacío, e cando ti tes un estadio, porque cando, pues ti te vas a Santa Isabel e tes o cortapisas de que son 1200 entradas, e a partir de aí non podes facer nada máis. Pero cando ti tes un estadio con casi que 14.000 espectadores, que podes meter 14.000 espectadores, eu son dos que digo, e sempre o dixen, e o direi, dicir, bueno, pues, ao mellor este ano o Compostela, pues, igual non tiña que haber subido os precios tanto, duplicounos, bueno, pues, aínda así, oye, a mí me pareceron baratos, o sea, me parecen baratos, pero posiblemente nos tempos en que corremos e na situación en que estamos, porque non podemos olvidarnos, comentabades aí fai un momento, Santander, Oviedo, pero claro, eu estaba pensando, por exemplo, en Oviedo, pues, hubo unha época que había un equipo de balonmano na superdivisión de balonmano, Santander había un teca de balonmano, había proxectos, agora me dá a sensación de que en Santander non hai ningún proxecto fora do Racing de Santander e fixarvos onde está, en segunda B. En Oviedo pasa outro tanto do mesmo, é dicir, entonces a xente está volcada. E que Santiago, unha cidade tan pequecha como Santiago, é que temos 3 proxectos de primeira línea. E xa non quero falar de tenis de mesa co Arteal, o sea, e non estou falando, pois, ao mellor de isto de, non sei, de squash, de gimnasia rima que con 3-4 equipos, o sea, decir, que hai moitos proxectos, entón, está moi claro, decir, que se ti te faz socio do Obradoiro, eso pode non facer moi poucos, que sexa compatible o Obradoiro, Santiago Fusal e Compostela. Entonces, claro, a xente ten que decidirse por un ou polo outro. Eu, unha cousa que era un pouco que quería dicir a Prol antes, e é o feito de que fai, Antonio, creo que en eso está máis ducho que eu, fai 6-7 anos, por non poñerse a ir moi lonxe, o aficionado que tiñamos en San Lázaro, ou incluso, se queremos ir un poquinho máis lonxe, a Santa Isabel, eran todas persoas de 60, 70 anos. Os de toda a vida, non? Os de toda a vida, é dicir, pero é que agora a mí me encanta porque o outro día, o sábado, estás mirando e miras para enfrente e ves Fendetestas, Botalle outra, é dicir, 4 ou 5 peñas que se agrupan, pero de xuventude, o sea, de xente xoven, entendes? O sea, hoxe por esa preferencia é da xente xoven. Sí. A tribuna é da xente que a de sempre, máis xente xoven. Sí. Entonces dices ti, bueno, pues, quere dicir que aquí está habendo un cambio generacional. Entonces, bueno, pues, o mellor ese proxecto que Antonio alude, de que Antonio Saborido, de que a directiva vai facer para o ano que ven, pues, home, nunca é tarde.
pero posiblemente falla falta en Santiago de Compostela pues un proxecto así, non decir que como o negocio das tazas, Antonio, te acordas, non? O negocio das tazas onde estaba? En vender 500 tazas a vender, pues, como se vende agora, así, moitos viños e tal, pero que son costos, entonces dices, oye, pues agora só podo tomar un viño, 2 viños ao sumo, e antes, pues, oye, pues tomabas 5 ou 6 tazas, entonces o negocio, bueno, pues... Ora acabouse aquelo, oye, xuntámonos, tomamos unhos viños e despois vamos a comer. Sí, sí. É mellor ir directamente a comer, porque o mellor pagas máis de viños que churrasco. Que non, eso xa teño claro, feito números. E entonces ao mellor ao fútbol e ao Compostela, pues igual hai que aplicarle tamén un pouco esa teoría, decir que hoxe por hoxe a economía pues, é a que hai, e non é bollante, e temos que, bueno, pues, decir, mira, se meto aquí non podo meter aquí, e se gasto aquí tal, entonces, bueno, pues ao mellor o Compostela, pues ojalá, bueno, ojalá. O Compostela é novedosa a campaña hasta unha cousa, en presentala ahora. O sea, ahora o normal, o Compostela prácticamente está salvado, pecha a porta en maio, e hasta lá a mediados de junio, que aí o señor Julio Prol tendrá que dar altas e baixas, entonces é cando desperta a afición, botaron a non sei quen, cambiaron de entrenador, renovaron a Freddy, vai vir non sei quen, que vende xogar en segunda, tal. Entonces, se vai a presentar ahora e vai a poñer en marcha ahora, que tamén iso é novedoso, oye, faltan todavía 4 partidos, 4. Entonces, bueno, que se presenta ahora... Bueno, xa, pero para ir, xa, non? Facéndose a idea. Bueno, eu creo que o que a idea pensa que xa ten forza suficiente para que a xente non espere precisamente ao 24 de agosto, non sei cando vai empezar este ano, estamos a empezar un pouco máis tarde polo tema do Mundial e das historias, pero... todo o mundo vende as vacacións, e o que máis o que menos gastou máis do que podía. O tradicional é que a finales de julio o club anuncia os novos precios para a seguinte temporada. Bueno, pues eso xa é a primeira novedade. A segunda é o contenido da roda de prensa que está a punto de conocerse. Bueno, pois hai que ir rematando, pero teño que dar a palabra a Julio. Como decimos, bueno, imos ser respetuosos co contido desa roda de prensa, non imos desvelar antes de tempo porque quere o facer quen corresponde, que é a directiva. O que sí que podemos dicir é iso, que vai encamiñada esa campaña a ver se económicamente se lles pode facilitar aos socios que acudan ao campo de fútbol, polo cal vai ser unha proba de fogo de si realmente o problema é económico ou o problema é que non hai esa afección da que Julio falabas antes. Claro, sí, no. Vai ser aí sí que vai estar a proba, ¿no? Hombre, a ver, nosotros lo que queremos es seguir creciendo, ¿no? Porque es un poco esto, adaptarnos a los tiempos en los que vivimos, pero no cabe duda de que si nosotros queremos dar un paso hacia adelante, tenemos que tener un respaldo económico, un apoyo económico, ¿no? Es decir, los proyectos se hacen con un fondo económico, ¿no? Entonces, bueno, nosotros tenemos que comprobar a ver qué es lo que queremos hacer para el año que viene, es decir, no solamente son las intenciones y las ganas, ¿no? Que todos tenemos muchísimas ilusiones y muchísimas ganas de ascender, ¿no? Que es uno de los objetivos que se pretende también, ¿no? Pero bueno, para conseguir eso no te cabe la menor duda de que tenemos que tener ese, digamos, ese presupuesto, esos recursos que nos permitan alcanzar ese proyecto y luego, bueno, pues hacer lo mejor posible pues un equipo pues para poder llegar a cotas altas, ¿no? Es decir, yo siempre digo que nuestro propósito siempre es mejorar cada vez más y alcanzar lo que nos permitan los recursos con los que tenemos. Bueno, pois aí veremos que pasa. Ademais, unha cuestión de encher o campo tamén é que canto mellor imaxe teña o campo, pois máis atractivo é para os anunciantes que queiran estar dentro do Compostela, non? Esa é un pouco tamén a idea, facilitar que a xente vai ao fútbol e que iso repercuta en que as grandes empresas pois tamén queiran estar aí. Claro. Es decir, hombre, eso es un fundamental para todos, ¿no? Es decir, yo creo que cualquier marca de público, es decir, de empresas, ¿no? Que quiera pues tenerlo en el campo, lógicamente no es lo mismo tenerlo para 10.000 personas que para 1.000, ¿no? Eso está claro. Y yo digo, con respecto a lo que siempre tenemos la duda de si se en el campo o no, yo siempre tengo el recuerdo del partido aquel que se hizo de homenaje a lo de Angrois, ¿no? Que se jugó contra el Celta y, bueno, pues vinieron cerca de 9.000 personas, ¿no? 9.200. 9.200, que Antonio maneja bien las cifras, ¿no? Pues yo digo... Y decirle a la gente que cuando hubo la primera reunión para organizar el tema de las entradas, en principio decíamos, se abren las puertas. Y yo dije, no, hay que dar una entrada porque pasa un incidente y lo primero que te van a preguntar es cuántas personas había dentro, si estabas dentro del área. Bueno, pues ¿sabéis cuántas entradas pensamos en hacer?
pues 4.000, 2.000 para preferencia y 2.000 para tribuna. Y a ver si las colocamos todas. Bueno, pues hubo que hacer una segunda tirada para llegar a tener 10.000 entradas y creo que se llegaron a dar casi las 10.000 y hubo 9.900, porque como había entradas, sí fueron contabilizadas la gente que había dentro, no es cuenta al ojo. No. Bueno, pues como di Julio, iso é unha proba de que Potencialmente hay aficionados que quieren o que les gusta el fútbol o que por lo menos tienen esa idea de ir al campo, ¿no? Ainda que quizáis naquel momento veu moita xente de fora de Santiago tamén. Sí, tamén hai que eso tenerlo, tamén non ¿no? se lleva o tirón que poida ter o Compostela fora. A ver, hai que contar que Tamén era Cacheiras, momento Bertamiráns, Milladoiro, que irades ou non, eu sempre contabilizo como Santiago, é dicir, este é a comarca de Santiago e olvidémonos, é dicir, oye, de aí, de aquí, o que habrá que buscar, e como comentamos ao principio, pues habrá que buscar o mellor un horario que lle conveña a todos, porque hai moito deporte e hai o sábado, domingo, e bueno, pues habrá que buscar a mellor fórmula. Non sei cal é, eu hasta o día de hoxe non sei cal é. Vou vos contar outro pequeño secreto desa junta directiva, que Vai, máis ya teñe cortando, directamente Julio, que ao a final vai Julio. dicir algo. Porque isto non é desvelar a roda de prensa, vale? Pero bueno, Breve, fijarte Antonio, que teño no pouquiño espírito tempo, de tamén por que se motiva esta campaña. Che adianto que eu este jueves non traballo, pero vou a ir porque a verdade vos estás pintando que iso vai ser a panacea. A junta directiva, ou parte dela, ou algúns membros que máis se manifestaron ali, o que non está dispuesta, ou o seu convencimento, é que o Compostela non vai facer nada. Si sigue tendo 1.000 espectadores, 1.500, creo con carnés e tal, creo que chegou a ter este ano carnés que se repartiron en institucións, 2.300, pero 1.500 que hayan pagado. E vegetar na segunda división B. Escoitei un directivo que se iso vai pasar é mellor cerrar a porta. Eso non ten ningún futuro. Para seguir en segunda B perpetuamente, salvando a categoría, 1.000 espectadores, uns cuantos anunciantes, un sponsor que che poda patrocinar, eso non o quere. Entón o Compos vai facer o esforzo de, si baixamos desde primeira a preferente, xa consumimos a etapa de preferente, de tercera estamos en segunda B. A seguinte etapa... Hai que seguir medrando. Claro, hai que ilusionarse ou ter como objetivo a segunda A. E cando estamos en segunda A xa veremos se podemos seguir pensar en volver a primeira división. Bueno, pois temos que rematar aquí deixamos esa conclusión. Dar facilidades para que a xente se faga asociado con Compostela, conseguir interese, por tanto, de empresas importantes co Compostela e, deportivamente, seguir medrando, porque iso vai xerando aínda máis interese polo fútbol e polo Compostela. Deixámoslo aí e a ver que nos... Esta non era a noticia que leímos fai cousa de mes e medio, non? Cal era iso? Esa de que o equipo iba casi a desaparecer. É certo, aquí non sei, bueno, pois xurdiu esa idea, non sei, será igual o último... Que cosa máis contraria, non? Creo que foi antes de... Estarán queimando cartuchos, a ver se... Yo creo que fue una noticia mal enfocada, la verdad, es decir, fue mal enfocada. En el cambio del tema de prensa. Bueno, agora están queimando esos cartuchos, a ver se se lle dá a volta un pouco a tortilla, non? Pois graciñas aos tres por estar aquí, estaremos pendentes de todas esas novidades e nos voltamos mañá con máis deportes. Graciñas por atendernos.